según tiño oído meu abuelo, pois sobre 1600 e algo. Foi, non, non era... Sí. Sí. E bueno, empezouse a construir desde, non sei se habería salto, se algo de salto ou non, pero bueno... Non había nada. Foron tres generacións, según que levou tempo, que levou a construíla. E bueno, pedra sacaron dunha canteira ali, ali ao lado mismo, que se ve ali ao lado. E estaba o río como abaixo, non sabes exactamente, tiño oído, vale. Entonces, pues foi cando empezaron a facer parede, vai a colocar pedras, e claro. Ten, creo que sobre 16 metros de anchura. De anchura sobre 15 de De 15 de altura. Esta puñaronlle unha pedra sola a un principio, non sabes? E logo despois, pois, moían as dúas, moiada a que había da anterior e moía esta, hasta que lle puñaron a outra pedra, porque esta ten dúas pedras, non? Que ben ves que ten dous canales. Entón, pois, foi cando a outra despois parou de moer. Pero hasta iso, pois, moía tamén a que tiñamos dantes. O que construiu primeiro o moinho era o tastarabuelo de meu abuelo. Exactamente. Hai seis generacións atrás de nosotros, non sabes? Antes que a nosotros. Foi feito por meu abuelo e por meu pai. Bueno, eu cando empecé a moer, tería por aí 17 anos, 16 ou 17 anos. Como tiña auga permanente, non sabes? Porque claro, había máis aceñas por aí. Pero logo despois, como viño ao brao, entón, pois non tiñan auga. E claro, pois viña a xente moer aquí, porque aquí había auga sempre. Eu acordo-me de pequeno, de 5 anos xa, pois xa iba con meu abuelo máis ben con meu abuelo, que pois iba a moer ele, pois eu iba para ali tamén. É unha cousa que está aí de hai moitos anos e pois... Sí. Pois gustanos, o que pasa que, bueno, neste momento está... Non está como hai 30 anos, está claro. Teñense xuntado aí caballerías, non sabes? A 12 e a 15 caballerías. Porque viñan, cargábanas con... que eran as que traían o grau, non sabes? O trigo e o centeno e todo eso. Entón, pois, esperaban aí hasta que lles tocaba o turno de moer. Si, ten moído día e noite. Si, si, ten moído día e noite. Porque había cosechábase moito, non sabes? Porque había moita xente, entón, pois, cavábase nos montes, non? E todo eso, entón, pois, cosechábase moito. Antes non había incluso por onde andar. Aí andabas a cabalo, non sabes? Dunhas caballerías. E os camiños eran estreitiños, estaban con barro, con, bueno, en mal estado. Agora non, porque agora, pois, hai, para todos os sitios, hai carretera, bueno, hai acceso de outra maneira. Antes non, antes andando un caballería, non había outra cousa. Foi un cambio moi, en poucos anos, moi, claro. Bastante radical, o que dice aquí meu pai. Sí. Que pasouse de andar en cabalos a andar en coches. Sí. Se queren que isto siga un pouco, sí. A parte que, bueno, Valeira, pois, ten cousas bonitas, que ten aquí a Fervenza, bueno, algún moinho máis por aí. Sí, que hai. Na Cortevella tamén hai un moinho. Teñen o sendeiro, teñen a recreativa de Cortevella, que é un nacemento do eu. Claro. E a ruta de Marronda, sí, bueno, empeza aquí onde che comentei aí abaixo. Hasta Cortevella, indo por vai ao son do río todo. Cruza o río, en algún momento, pero vai ao son do río. E despois, pois, sube, métese na Marronda. Sube arriba a Marronda, sube a montaña. E volvo a baixar, pois, por onde baixaste vos aquí? Subo por Mendreiras, entón subo a Marronda, que Mendreiras está cerca da Marronda. É unha ruta bonita. Antes era o monte da Marronda. Agora ten máis importancia porque deron máis auge o tema normal. Antes, non, ao mellor, non había moita xente que non conocía. Hoxe en día é bastante conocido por... a nivel España, vamos. Porque, de hecho, ven xente facer a ruta de Madrid, de Valencia, de Sevilla... Dábase importancia, falábase da Marronda por o tema de que había xente que facía cestos, cesteiros e todo iso, claro, e iban ali por a Madeira para facer os cestos. Agora é máis turístico, sí. Moito máis. Sí. Agora iso non, agora naide vai a Madeira. Agora iso terminou, sí. Futuro xa teñen que eles, pero bueno, o futuro é complicado. É complicado porque, bueno, aquí se non hai a ganadería, non hai outra... casi non hai outra... ou turismo, que agora... Por así, mesmo no Cádago, na vila, pues está aí, vamos, montaron algún albergue, está montando, e bueno, sobre o turismo é o camiño primitivo. Pero bueno, despois nas aldeas, o que é nos pueblos, está complicado. Hai de todo, hai xente que sí, que tira por o pueblo, que lle gusta o pueblo, que tal, e outra, pois, vai para a ciudad xa de, para estudiar de pequenos, e bueno, xa se vai quedando, xa deixa o pueblo un pouco ao lado.